Lei de Educación Digital de Galicia. Vivimos nun mundo digital. Está nas aulas, nas casas e no día a día. A tecnoloxía ofrece enormes oportunidades, facilita o acceso ao coñecemento, potencia a creatividade, reforza a inclusión, pero tamén introduce novos desafíos que requiren de políticas públicas sólidas. Por iso, Galicia dá un paso adiante. Impulsamos unha lei pioneira, única en España e en Europa, que regula de forma integral o dereito á educación digital. Unha lei pensada para o século XXI, conectada coa realidade das aulas. Non é unha norma máis, é unha resposta ao que xa está a pasar. Unha norma que aborda o benestar digital como unha cuestión social, educativa e ética, onde a tecnoloxía non é un fin, senón unha ferramenta para mellorar o proceso de aprendizaxe e dar oportunidades aos máis novos, onde o alumnado non só use a tecnoloxía, senón que a entenda e a utilice con criterio. E por iso, esta lei define dereitos e tamén deberes para toda a comunidade educativa. O obxectivo é claro: máis calidade, máis equidade, máis inclusión e máis benestar digital. Que o noso alumnado medre nun ecosistema digital seguro e saudable. Galicia será a primeira comunidade en regular o uso da intelixencia artificial nas aulas, definindo o que se pode facer e o que non. Porque innovar tamén é poñer límites. Adaptamos a tecnoloxía a cada etapa educativa, cun uso adecuado á idade e ás necesidades do alumnado. Recoñecemos o dereito á desconexión digital para alumnado, profesorado e familias, porque saber usar tamén é saber parar. Protexemos a privacidade nas aulas. Reforzamos a limitación do uso dos teléfonos móviles, permitindo só con fins pedagóxicos en etapas concretas. Regulamos os exames virtuais con sistemas de identificación fiables. Desde quinto de primaria, cada alumno contará cunha identidade digital corporativa segura e protexida. Esténdese a contorna digital a condición de autoridade pública do profesorado que xa opera na aula. Seguimos apostando pola formación. Máis capacitación digital para o profesorado e recoñecemento destas competencias. A tecnoloxía é unha realidade global. O reto non é evitala, é usala ben, con criterio, con equilibrio e con responsabilidade. Porque en Galicia, innovar tamén é sinónimo de calidade.